Melloran as expectativas dos mariscadores de Noia coa súa campaña. O recurso medrou máis do agardado e os profesionais están a extraer os topes fixados de berberecho e ameixa. O pasado 14 de outubro iniciouse a campaña marisqueira de Noia, que se viu interrompida pola presenza de toxina. Retomouse o pasado luns 28 e pouco a pouco estánse a registrar os números na extracción de berberecho e de ameixa. As perspectivas son millores do que esperábamos porque creceu moitísimo. Levábamos un varapalo aí con un día de toxina, con unhas pérdidas á cofradía de 65.000 euros. Que pagamos aos socios, somos a única cofradía que se paga a toxina, e pagamos varias veces, pero agora tamén hai 2 anos que a cofradía non está ingresando, como os mariscadores tamén, levaban 2 anos sin ingresar, a ver se transcurre con normalidade. Están collendo un bo xornal, sobre todo xapónica, os topes, son 3 kilos cada persoa. O berberecho tamén están collendo os topes, sobre todo os da flote, os da pé, con estas mareas non sei se collerían o de berberecho, pero tamén están collendo berberecho. Destaca que os profesionais están facendo un bo xornal, polo que sinala que a xente está máis contenta. A ver se non ven nada de revés, un arriado e unha toxina, que sempre son factores que están aí, pero a ver, vamos ser optimistas que vai desarrollando así a campaña hasta xaneiro. Estes 2 meses, tanto novembro como decembro, está valendo bastante ben, porque hai demanda das conserveiras, a ver se vai transcurrindo ben, ojalá que sí. A toda agora, todo o berberecho que se está a comercializar en Testal está a ter un bo prezo, incluído o recurso de cuarta categoría e o de terceira. A verdade se dita, nós queremos máis, como todos, non? Pero estáse pagando ben. O terceira vai a 10 euros e pico o quilo, e o cuarta vai a 5 e pico, e o segunda, se non me engaño, pois a 16 e pico, sí. Está indo ben, a xapónica tamén está indo, a máis grande a 16 e a mediana a 10 e pico, son o que máis collen os mariscadores, a xente está un pouquiño contenta. O pasado ano as chuvias, as riadas e a mortaldade do recurso obrigaron a suspender a campaña, polo que nesta ocasión os profesionais agardan que non se produzan incidencias que afecten o marisqueo. Se todo vai ben, agardan traballar como mínimo ata xaneiro. Despois miramos a situación como quedan os bancos marisqueiros e despois optaremos por unha cousa a seguir ou non, a ver despois en xaneiro o que pasa. O que se está a ver é un produto de bo tamaño, algo que pon en valor Cruz. E isto sucede o que sucedeu este ano do crecemento de 5 en 5 anos e de 7 en 7. Porque creceu moitísimo a mesma cría do mesmo ano, cando era en xuño, era como area, e agora estamos en outubro, novembro xa, pero en outubro xa un berberecho terceira, incluso hai algún segunda, é un crecemento abismal. Se dixo, iso pasa de 7 en 7 anos, máis ou menos, pero non porque se deron as circunstancias do fitoplancton, dos nordestes. As condicións idóneas para que o berberecho medrara a ese nivel, o patrón maior nollés afirma que se non se registrara este crecemento no recurso, a campaña sería nefasta. Pois se sale regular, facendo un xornal bo, hasta xaneiro, como dixen, creceu moitísimo, o berberecho creceu moitísimo, e a xapónica e a ameixa tamén. Sempre crece máis no verán, non? Ahora no outoño e no inverno, sobre todo, a letárgase no inverno, esa non crece, non? Pero, no verán creceu moitísimo. Cruz sostén que o cuidado é unha parte fundamental e reitera a necesidade de crear un protocolo de baleirado dos encoros para prevenir situacións como a que se viviu o pasado ano. Que faga un protocolo dos vertidos, que controle máis a administración que non haxa tantos vertidos. Esta praia é milagrosa, pero hai que botarlle unha man. Non a asignatura pendiente que non haxa tantos vertidos, é un protocolo aí na presa de Naturgen, que non solten beixamar, senón quedan 6 meses de inverno hasta abril, aguas mil, digo dito vello, non? Por iso que a veces hai un protocolo. Para evitar danos nos bancos marisqueiros e no recurso e evitar a súa mortaldade, nesta campaña están a traballar arredor de 1.400 mariscadores das 4 confrarías da ría.